Os responsables de pesca do PPDG auguran un 2023 con moitas dores de cabeza para o sector pesqueiro ante as decisións tomadas polo Goberno central que se suman ao veto europeo á pesca de fondo. Os aspectos que neste momento preocupan o sector pesqueiro galego, especialmente no que ten que ver ca normativa que emana de Europa e tamén do Goberno central, como pode ser, por unha parte, o Reglamento de Control, que está en proceso de trílogos, en proceso de decisión, e por outro lado, a Lei de Pesca Sostible e aquelas outras que están salindo como anteproxectos e que teñen moito que ver coa ordenación e a xestión da pesca do marisqueo e da acuicultura tamén en Galicia. Lamentan tamén os populares que o Executivo Central non incluirá o peixe na rebaixa do IVE, así como as limitacións nas axudas ao combustible, que non darán resposta ás expectativas do sector. E despois tamén, todos estamos a vivir esta rebaixa dos impostos e como o sector pesqueiro dende Madrid se lle deixa sin a posibilidade de fomentar o consumo de peixe a través desa rebaixa do IVE que viñamos demandando, igual que o fixo tamén a Comisión Europea, xa há moito tempo, e tamén as axudas do combustible, dende o noso punto de vista, non van a responder ás expectativas que ten o sector. Vaiselles dar unhas axudas de Estado, que esas teñen as súas limitacións, van a ser por barco, pode haber armadores que teñan 2 ou 3 barcos, e que soamente poidan recibir axudas por un barco, porque xa cheguen ao límite máximo que teñen estas axudas de Estado. A pesar dos momentos complicados que se agardan, dende o PP consideran que hai marxe para o optimismo, dado o bo estado biolóxico da maioría dos recursos, que motivaron un incremento do 25% das posibilidades de pesca para a flota galega.